conoce a un mendigo que vive nunha barca. O mendigo fabrica unha bicicleta especial. Entón a nai, como non lle gustaban moito as bicicletas, pasou unha cousa moi interesante. Pero para non contarvos toda a historia, bueno, recomendámosvos este libro. É moi interesante. Este libro titúlase Os megatoxos e a aprendiz destruída. O seu autor é Anxo Fariña e gustoume porque trata de 4 rapaces que lle saen poderes, e non vos vou dicir por qué, para que así vos animedes a ler o libro. Grazas. Este libro titúlase Números pares, impares e idiotas. O autor chámase Juan José Millás e o ilustrador chámase Antonio Fraguas Forzas. E gústame moito porque ten matemáticos, moitas operacións, metenlle letras ás operacións, hai algúns números que non fan caso, é moi divertido.